A Praza da Liberdade non é un espazo escollido por casualidade, como casual non o seu nome. Érguese alí, cabo dela, a Casa do Pobo de Nós. De propiedade municipal desde 1993, o proxecto orixinario parte de 1932, impulsado por Xaquín Taboada Díaz, un dos fundadores da Unión Campesiña Republicana. De maneira ininterrompida desde 1996, a Praza da Liberdade de Nós acolle todos os anos, arredor do 17 de agosto, o día de 1936, no que fusilaron a Alexandre Bóveda, conmemorado por proposta de Castelao como Día da Galiza Mártir, un acto para honrar a memoria de todas as persoas que deron a súa vida pola liberdade, por unha Galiza e unha humanidade máis xustas e máis libres. Persoas que, pola defensa dese ideal e por o practicaren, padeceron a humillación, a persecución, a represión e a morte. Este acto foi variando co paso dos anos a súa nómina de organizadores, a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, o propio Concello de Oleiros durante varios anos, sendo asumida a súa continuidade nos últimos anos polo BNG de Oleiros, en moitas edicións co apoio de diferentes colectivos culturais e de recuperación da memoria histórica democrática da comarca coruñesa. Para cantar non chega con tela voz, compre ollar o mundo en darredor. Para cantar non chega con tela voz, compre facer un canto liberador. Para sermos libres mesmo para amar, a liberdade compre cantar, a liberdade compre cantar, para sermos libres mesmo para amar. Foron, de moitas e moitos, os rostros que por aquí pasaron. E, como así esta pequena parroquia de Nós, se convertise, por un día, ano tras ano, nese punto de encontro de liberdade, nesa memoria nunca máis silenciada. Por estes xardíns vimos pasar a poetas como Luisa Villalta, Pilar Pallarés, Flor Maceiras, Miguel Anxo Fernambello, Manolo Rivas, Cesario Sánchez Iglesias. Tivemos a música da man de Xosé Taboada, César Morán, Miro Casabella, Maraxe. Tamén representación política como Xosé Manuel Beiras, Camilo Nogueira ou os nosos deputados Mini e Luís Bará. Cada ano, nas mesmas datas, esta Praza da Liberdade énchase de lembranzas, mas tamén de música e reencontros. É esa cita obrigada que a todas e todos nos congrega para reivindicar, para proclamar a unha soa voz que sen reparación non hai xustiza, que non, nós non esquecemos, non é algo que quedase no pasado. Aí estamos, aí estaremos, sen medo, facendo memoria. Pero eles partiron, mudos dos afectos necesarios para mitigar os sufrimentos das súas vidas, e nós quedamos cos corazóns sobardando os alumiños que non soubemos dar a tempo. Hai dos silencios que tapan sangue, hai desas dores que van no ollar, hai da semente dos cuneteados, hai da mudez do noso cantar. O BNG de Oleiros ven dedicando os últimos anos o Día da Galiza Mártir de Nós á recuperación da memoria histórica democrática local, recuperando dos silencios da memoria e do medo nomes propios, esquecidos uns e aínda impronunciables non hai tanto outros, como os do alcalde republicano de Oleiros, Tomás Arévalo Pardo, o do pintor Francisco Miguel e a súa compañeira Sira Alonso, o da parella de guerrilleiros antifascistas Xosé María Castelo, cuxos restos, soterrados nunha foxa común, puido ao fin recuperar a súa familia en 2018 e Carme Temprano. Os xitanos cesteiros brutalmente asasinados na estrada de Perillo a Montrobe, soterrados no adro da igrexa de Liáns, ou a fazaña protagonizada por mariñeiros da CNT do Porto de Mera en 1937 coa fuxida a bordo do María Elena rumbo á Bretaña francesa. Cada día preciso
nosa loita gardamos. Podermos virar a historia, eliminar eucaliptos e darlle vida á memoria, E darlle vida á memoria. e darlle vida á memoria. Andar de novo os camiños da memoria, vencendo medos e silencios, supón, sen saír de oleiros, recuperar case a cada volta unha historia de loita, de dignidade, de resistencia frente a tanta injustiza e tanto terror. Protagonizada sempre de xeito invariável por xente traballadora, humilde, popular, que porén quería conquistar a súa liberdade, a calquera custo. Andando eses camiños, petando nas portas, preguntando, recuperamos este ano outros dous nomes propios dunha historia terrível e á vez chea de dignidade. Xosé Garrido Pasandín e Eduardo Garrido Otero, pai e fillo, veciños da Gándara, fusilados os dous o 23 de outubro de 1940 no campo da Rata da Coruña. Carpinteiros, afiliados a un sindicato adscrito á CNT, parte da súa familia aínda vive e recorda.